a todos. Gracias por vir aquí a este pleno, a esta sesión extraordinaria do pleno do Concello convocada para o día de hoxe. Entón, empezamos co primeiro punto da orde do día, que sería que é o seguinte. Pos máis adicional 2/2022 para gasto corrente, investimentos, financiamentos sostibles e revisión excepcional de prezos, para aprobación de participación na convocatoria pos máis adicional 2B. O Pleno da Diputación Provincial da Coruña aprobou a modificación das bases reguladoras do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos, POS máis 2022, para regular o POS máis adicional 2/2022, para o financiamento dos gastos correntes dos concellos do exercicio 2022 e ou de investimentos financeiramente sostibles e ou da revisión excepcional de prezos nos contratos públicos de obras municipais, como medida extraordinaria adoptada para axudar aos concellos e facer fronte á crise socioeconómica derivada da persistencia da pandemia motivada pola COVID-19 e da guerra de Ucrania, coa conseguinte alza de prezos de determinados bens e servicios que repercute directamente nun incremento do custo da prestación dos servicios municipais obrigatorios, así como da execución das obras públicas contratadas polos concellos. A asignación correspondente ao Concello de Boqueixón é de 379.102,56 euros. O 28 de xunio de 2022, por decreto da Alcaldía 365/2022, polo que se resolve participar no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos, pos máis adicional 2/2022 da Deputación Provincial da Coruña, cuxas bases se coñecen e aceptan na súa totalidade, confirmando a aplicación da maior achega provincial asignada ao financiamento dos investimentos financieramente sostibles que xa tiña incluídos no plan complementario ao POS máis 2022, por un importe de 288.218,40 euros. O Concello de Boqueixón restañe por asignar 90.884,16. A proposta que se trae ao pleno é a seguinte: participar no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos, POS máis adicional 2/2022 da Deputación Provincial da Coruña, cuxas bases se coñecen e aceptan na súa totalidade, e solicitar a aplicación da achega provincial asignada aos obxectos que se indican a continuación. Achega provincial aplicada ao financiamento de gastos correntes indicados en 2022, 90.884,16 euros. Segundo, declarar que o Concello ten a disponibilidade dos terreos, aguas e semidumes para a execución dos investimentos e que ten resolto todo relacionado coas concesións e autorizacións administrativas que legalmente sexan necesarias. Terceiro, comprometerse o Concello a incluir no Orzamento Municipal do 2022 os fondos necesarios para facer fronte á achega municipal dos investimentos incluídos na anualidade de 2022, se houbera. Solicitar da Diputación Provincial da Coruña a delegación deste Concello da contratación e execución das obras ou subministracións incluídas no plan que se entenderá aceptada se esta se produce efectivamente. Quinto, declarar que o Concello non solicitou nin percibiu ninguna subvención de outras administracións públicas para o financiamento das distintas actuacións incluídas neste plan. E no caso de que existan axudas ou subvencións concorrentes a outras administracións, achégase con detalle de cada unha delas, acreditándose que a súa suma total non supera o 100% do seu importe. Sexto, autorizar a Deputación Provincial da Coruña a obter a certificación da Axencia Estatal de Administración Tributaria e da Tesourería da Seguridade Social nas que se acredite que o Concello está ao corrente nas súas obrigas tributarias e coa Seguridade Social. E sétimo, facultar expresamente a Alcaldía para todo o relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e correspondente expediente. Todas estas cláusulas que aquí lín agora realmente non serían, sobre todo cando hai algunhas obras que se teñen que fazer. Neste caso é, pero vamos, así se indica que temos que cumplimentar este modelo de declaración para aportar á Diputación como certificación. Entón, aquí nesta folliña hai un erro, que no total onde non pon aquí investimentos son 90.884,16 e pon o total pon 238, o total tamén son 90.884,16 nos dous, tanto na columna da izquierda como na columna da dereita. Eso xa se creo que xa se remitiu, no drive xa está cambiado, xa se fixose de segundo, xa se corrixiu no seu momento. Se vedes a folla... Sí, só que pensamos que lo habíamos subido el viernes e non se había subido. El error débese a que trasladei a folla...
pegastes dúas veces no cuadro, páxina penúltima, está coberto 90.884,16 nos dous lados. Ai, porque sí, corre... Vale, ten razón. É que aí non me coincidía, aí non nos coincidía absolutamente nada. Sí, na última non ten que ver nada. Non ten que ver nada, sí. El único que vale es gastos correntes, servicios obligatorios. Foi un erro de corta-pega tabla la Word. Non o eliminou. Disculpas. Entón, se aprobamos eso, que se vamos a dedicar o PAS máis adicional 2/2022, ese 90.884,16 a gastos correntes e servicios obligatorios, porque os 288.218,40 se corresponden con 3 proxectos que había de obras complementario que xa ao estar xa aprobado por o pleno no seu momento eses proxectos xa se enviou por resolución da alcaldía de que xa se aplicasen esas cantidades xa para este posto adicional 2/2022. Entón quedan os 90.884,16 que se aplicarán sobre todo a gasto enerxético, porque estamos padecendo unha crise, unha subida de precios do suministro eléctrico que é impresionante, as facturas que están chegando. Entonces creo que non vai fazer falta. Ten a palabra o portavoz de veciños. Ben, coas salvedades que dixemos, ahora sí que entendemos a proposta, porque da outra forma non se sabía moi ben o que se iba a aprobar. Vale, se queda así, nos vamos a votar a favor da proposta, sin máis comentarios. Pola nosa parte non temos tampouco nada máis que engadir a explicación que dou o alcalde sobre esta decisión. Procedemos á votación todos, creo que van a ser todos votos a favor, pero votos a favor, unanimidade. Apróbase ese punto. Punto número 2, Plan Xeral de Prevención de Riscos e de Medidas Antifraude da Deputación Provincial da Coruña. Solicitude de adhesión ao plan. Vou ler un poquinho os antecedentes. O 23 de xuño de 2022 o Pleno da Deputación Provincial da Coruña aproba o Plan Xeral de Prevención de Riscos e de Medidas Antifraude da Deputación Provincial da Coruña. O plan prevé a posibilidade de adhesión dos concellos cos seguintes niveis. O primeiro nivel, que se oferta a todos os concellos da provincia, só implica a adhesión ao plan, pero unha vez aprobado será de exclusiva competencia municipal. No segundo nivel, ao que poderán acollerse os concellos de ata 10.000 habitantes, incluído o primeiro nivel, e a maiores a administración provincial farase cargo da avaliación de riscos. E no terceiro nivel, tamén ofertado aos concellos de ata 10.000 habitantes, ademais do incluído no segundo nivel, delégase na Deputación a utilización da canle de bo goberno e denuncias, a análise e seguimento do plan e mesmo a tramitación e resolución dos expedientes. Creo que non sei se podes ver todo isto que implica este plan de prevención de riscos e de medidas antifraude da Deputación Provincial da Coruña. Dou vos tempo de ler algo. Basicamente o plan deste medidas é o seguinte: a aprobación pola entidade de da executora nun plazo inferior a 90 días desta entrada en vigor do presente orden, estruturar medidas antifraude de maneira proporcionada ao redor de 4 elementos claves como o denominado ciclo antifraude: prevención, detección, corrección e persecución. Prever a realización por entidade dunha avaliación do risco, impacto e probabilidade de risco de fraude dos procesos clave de execución do plan de recuperación, transformación e resiliencia e a súa revisión periódica bienal ou anual segundo o risco de fraude, en todo caso cando se detectou algún caso de fraude ou haxa cambios significativos nos procedementos ou no persoal. O plan de medidas antifraude inclui a creación dun comité antifraude ao que se lle encomenda a realización da autoavaliación de risco e de sufrir actuacións fraudulentas. A avaliación repetirase cando menos cunha frecuencia anual, sen prejuicio de que outras circunstancias poden considerar a súa revisión cunha periodicidade inferior. Definir medidas preventivas adecuadas e proporcionadas axustadas ás situacións concretas para reducir o risco residual de fraude a un nivel aceptable.
Prever a existencia de medidas de detección axustadas aos sinais de alerta e definir o procedimento para a súa aplicación efectiva. Definir as medidas correctivas pertinentes cando se detecta un caso sospeitoso de fraude con mecanismos claros de comunicación das sospeitas de fraude. Establecer procesos adecuados para o seguimento dos casos sospeitosos de fraude e a correspondente recuperación dos fondos da Unión Europea gastados fraudulentamente. Definir procedimentos de seguimento para revisar os procesos, procedimentos e controles relacionados coa fraude efectiva ou potencial que se transmiten á correspondente revisión da avaliación do risco de fraude. Especificamente definir procedimentos relativos á prevención e corrección de situacións de conflito de interese conforme ao establecido nos apartados 1 e 2 do artigo 61 do Regulamento Financiero da Unión Europea. En particular, deberá establecerse como obrigatoria a suscripción dunha DACI, porque participen nos procedimentos de execución do PTR, do Plan de Resiliencia, como é a forma tantas historias. Bueno, pues, a comunicación ao superior será da existencia de calquera potencial conflito de intereses e a adopción por este da decisión en cada caso corresponda. No órgano competente, a proposta de acordo. Adherirse ao Plan Xeral de Prevención de Riscos e Medidas Antifraude da Deputación da Coruña, Prema de Cor, aprobando todos os seus documentos e formularios. Delegar na Deputación da Coruña todas as funcións e competencias referidas á aplicación do Prema de Cor, análise previa de riscos, uso do canle de bo goberno e denuncias, instrucción e resolución dos procedimentos administrativos e sancionadores derivados da aplicación deste plan. Mesmo competencia para a xestión recadatoria dos ingresos de dereito público resultante, aceptando as bases aprobadas polo Pleno da Deputación da Coruña co seguinte contido. Bases para a delegación das funcións de análise de riscos, uso do canle de goberno e denuncias, instrucción e resolución dos procedimentos administrativos de competencia da administración local. Contido de delegación. Primeiro, unha vez adherida ao Prema de Cor, a delegación abranguerá todas as funcións coa competencias referidas á aplicación efectiva do plan en cada un dos proxectos de gasto con financiamento procedente do Plan de Resistencia, Transformación e Resiliencia da Unión Europea. En cada expediente, a Deputación realizará unha análise previa de riscos, asesorará ao Concello na tramitación dos procedimentos e incorporación dos mesmos das DACI e de calquera outro documento en relación co control dos fondos procedentes do PRTR da Unión Europea. Na sede electrónica do Concello haberá disposto un enlace co canle de bo goberno e denuncias da Deputación, de xeito que calquera persoa poderá presentar unha denuncia referida a un posible uso ou tramitación irregular dos procedimentos administrativos dos expedientes de gastos municipais financiados co PRTR da Unión Europea. A Deputación tramitará os procedimentos correctivos e sancionadores que resulten aplicáveis e acordará o reintegro dos fondos indebidamente aplicados, cos xuros de demora correspondentes. Tamén tramitará os procedimentos sancionadores impondo no seu caso as sancións previstas na lei. As liquidacións resultantes serán aprobadas pola Deputación, entidade que instruirá os procedimentos de recadación para o seu cobro, tanto período voluntario como executivo. Para tal efectos, resultarán de aplicación as bases para a prestación dos servicios tributarios publicados no Boletín Oficial da Provincia número 209 de 3 de novembro de 2021. Segunda, procedimento para a tramitación da análise de riscos en cada expediente de gasto. Unha vez aprobado polo órgano competente do Concello o proxecto de gasto no que se quede acreditado o compromiso firme de achega de fondos procedentes do PRTR da Unión Europea, o expediente completo cos informes de Secretaría e do órgano interventor municipal será remitido á Deputación da Coruña a través do SIR, instando a elaboración da análise previa de riscos. Recibido o expediente, o negociado de control financeiros e auditoría baixo a supervisión e coa conformidade do órgano interventor realizará a análise previa de riscos, elaborando o documento correspondente. O traballo realizado será dictaminado polo CADECOR da Deputación, emitindo ese informe de conformidade ou instando a emenda das deficiencias advertidas. Unha vez recibido o informe de conformidade do CADECOR, o resultado do traballo realizado juntamente coa devolución do expediente será remitido ao Concello Delegante para que proceda ao seu informe e aprobación. Do acordo de aprobación da súa aplicación e das incidencias que poden xurdir, darase conta a efectos informativos ao CADECOR. Terceira, procedimento de tramitación de denuncias de impulso e de tramitación e resolución de procedimentos. Unha vez recibida unha denuncia no canle de bo goberno e denuncias, comunicarase de xeito inmediato ao Concello interesado para que poida adoptar as medidas cautelares que estimen máis aceitadas,
Simultaneamente, o CADECOR procederá á apertura dunhas actuacións previas para coñecer as circunstancias do caso concreto, de conformidade co disposto no apartado 2.3 do PREMADECOR. Concluídas as actuacións previas nos casos en que proceda, os feitos serán comunicados á entidade decisoria ou entidade executora, así como á autoridade responsable. Simultaneamente denunciará os feitos coñecidos ás autoridades públicas competentes. Nos casos en que proceda a Deputación a través do negociado de control financiero e a auditoría, tramitará os procedimentos de reintegro de fondos públicos e, no seu caso, os procedimentos sancionadores en materia de subvencións. Os servicios tributarios da Diputación levarán a cabo os procedimentos de recadación nos termos establecidos nas bases para a delegación desta función. E non é obligatorio adherirse a este plan da Diputación. Que pasa? Que temos a obligación de os concellos de ter un plan xeral de prevención de riscos e medidas antifraude. Entonces, sobre todo por economía, decidimos que era máis factible adherirnos a este plan de Diputación, que sobre todo é para os concellos pequenos, que non contratar unha empresa que non se realizase un plan de prevención de riscos e ter que pagar por ele. Entonces, básicamente, adherirnos a este plan da Diputación, conseguimos eso, que entendemos que as cosas se teñen que facer ben igual e non nos repercute nos orzamentos aquí no Concello. Ten a palabra o portavoz de veciños. Ben, nos entendemos de que este plan só afecta o PRTR, non afecta a ninguna. Parecenos interesante de que existan mecanismos de control, mas tamén nos parece tremendamente burocrático que o plan este que se van na práctica o que vai a supoñer que se van a atrasar os proxectos de investimento. Vamos a darlle apoio, pero con esa salvedade de que nos parece excesivamente burocrático polo que se veu polo que vimos nas bases da actuación, que nos parece burocrático. Desde logo que nos parece interesante, pero excesivamente, ou vemos excesivamente burocrático. De como se aplica ou non, pois tamén o iremos vendo. En resumen, pois tendo en conta que este plan de recuperación, transformación e resiliencia a través dunha serie de regulamentos e órdenes que o regulan, exixe a necesidade de aprobación dun plan de medidas antifraude que permita garantir e declarar que no seu respectivo ámbito de actuación os fondos correspondentes foron empregados de conformidade coas normas aplicables, en particular no que se refire á prevención, detección e corrección de fraude, a corrupción e os conflictos de intereses, e tendo en conta que a Diputación da Coruña pois, xa aprobou este plan ao que nos podemos adherir para cumplir este requisito, esta necesidade de aprobación deste plan antifraude, e sendo a Diputación da Coruña pois, unha administración local que ampara de carácter supramunicipal, pero que ampara os concellos, pois consideramos necesario adherirnos a este plan, que, bueno, non vamos a entrar aquí a debatir na súa eficacia futura, pero sí o que temos todos claro é que é necesario neste momento adherirse. Despois xa os feitos dirán a súa eficacia. Nada máis. Si non fose preciso adherirnos ou ternos un plan propio, ou adherirnos, realmente non entendemos que, o sea, aquí creo que falo por todos, nadie ven aquí a tratar de fraudar ni ninguna cosa, o que se ven a tratar de fazer as cousas. Evidentemente, para algún tipo de inversión ou de gastos é preciso estar adherido ou ter un plan propio ou estar adheridos a este. Entonces, consideramos que é máis factible adherirnos a este que non elaborar un propio aquí por un concello. Entón, procedemos á votación deste plan. Adherímonos, aprovecha. A ver, adherimos ao plan ou non nos adherimos? Votos a favor? Entón, dase aprobado este punto. Adherimos entón ao plan este PREMADECOR da Diputación da Coruña. Entón, o pleno entón dámoslo por rematado, pero non, hoxe non hai un pleno extraordinario, non hai moción nin nada, verdad? Ben, entonces, Anselmo.